Viva o Barroco é o nome desta obra de teatro que presentan xa, señores, os compañeiros de cuarto. Os nenos e nenas de cuarto de primaria decidimos escoller dentro do proxecto E ti que pintas a pintura do barroco. E que mellor forma de ir a museos para coñecer os principais pintores e obras deste estilo. A nosa proposta é dar unha voltiña pola pintura barroca, coñecendo os cadros máis destacados e os seus pintores. Todas as obras que ides coñecer realizáronse entre os séculos XVII e XVIII. O barroco tivo a súa orixe en Italia, pero tamén destacaron autores e obras de outros países, entre eles España, Francia e Holanda. Hoxe ides ter o gusto de coñecer un autor e obra de cada un destes países. Buonasera, ragazos e ragazas. Eu son Caravaggio, pintor italiano do barroco. Os meus cadros gústame facelos con moito realismo e con temas da vida cotiá. Vou vos mostrar o meu cadro favorito, Neno con cesto de froitas. Caravaggio, está posito ben? Si, non te movas moito. Tens que parecer tan real como unha foto. Vouche pintar os ollos negros para que toda a composición quede armoniosa e con moito naturalismo. Para iso estamos no barroco. Ola, nenos e nenas dos muiños. Eu represento o barroco español e chámome Diego Velázquez. Teño moitos cadros famosos, como As Meninas, que o podedes ver na porta da aula de cuarto de primaria, nos de ir os muiños. Pero a mí, os que máis lata me daba a pintar eran os cadros dos bodegóns, porque me entraba fama e non me concentraba. Presento o seu cadro A Bella Friquín de Ovos, realizado por mí hai moitos anos, alá polo 1698. Escacho ou non? Escacha xa, que teño fame. Seriedade, nenos, que isto ten que sair cunha luz perfecta, como se os ovos estiveran friquindo no momento. Bonjour, je suis Nicolas Poussin, da Escola do Barroco Francés. Como a outros pintores gústame pintar temas religiosos. Tamén me gusta moito a música, por iso decidí hacer esta obra, Santa Cecilia, a patrona dos músicos. Non movas a man, que se vai caer a partitura. Que vai sair o cadro desafinado. Ola, eu son Pedro Pablo Rubens, pintor do barroco da escola holandesa. Pintei moito tipo de cadros, pero para gañarme a vida tiven que facer moitos retratos de reis. Traballei en España con Diego Velázquez no Palacio Real e tiven que facer un retrato de Felipe IV. A ver, Rubens, guapo non son, pero teño un pelazo da cor máis estable. Inclina un pouco a cabeza e non novos grifos. Seriedade, por favor, estou pintando a un rei. E aquí remata esta voltiña polo barroco.
que vos serviu para coñecer as 4 escolas máis importantes. Italiana, Española, francesa, holandesa. Tamén os temas que tratamos. o realismo, os bodegóns. pintura religiosa. Retratos da corte. Foi un placer pintar para vos. Caravaggio, Velázquez, Nicolás, Rubens. Desde o Barroco desexamos vos bo Nadal e feliz Ano Novo. esperemos pinte mellor. Desde o Barroco, os nenos e nenas de cuarto Pintamos vos sorrisos nestas datas tan especiais. Desexamos que desfrutedes moito destas festas. pero recordade Como